programa ofrecido por... En Schmidt creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pioneiro é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Señoras, señores, amigos e amigas, benvidos, gracias por estar aí. Empezamos unha nova edición de Falemos, ca que estaremos e analizaremos a situación do Concello de Pontevedra dende o punto de vista do portavoz do Concello, do portavoz socialista no Concello de Pontevedra, Iván Puentes, e vamos a analizar tamén o sector do mar, todo o tema que nos afecta ahora mismo, como son os tax, como son as negociacións que os europeas que fai unha semana falábamos e analizábamos co presidente da Federación Galega de Cofradías e con toda a situación que está vivindo o mar e o marisqueo. E para elo contamos hoxe nesta edición e lle damos a benvida ao conselleiro do mar, Alfonso Villares. Moi boas noites, benvido, como estamos? Moi boas noites. Bueno, Alfonso Villares é conselleiro do mar dende xuño deste ano. Como analizaría ou como topou o sector nestos 6 meses, Alfonso? Bueno, a verdade é que é pouco tempo para ver todo o sector e analizalo para tamén poder definilo dun xeito máis concreto, non? O que é certo que durante todo este tempo intentamos estar cerca do sector, conocelo, escoitalo, sobre todo, ver cal é a problemática para facerse tamén un dibuixo de conxunto. Eso é fundamental. O que sí é certo que ao marxen a veces de cifras económicas, de cifras de produción, que sempre son importantes, como non, o que sí é certo é que o mar industria, todo o sector pesqueiro, Galicia necesito, e ese é o traballo que nós vamos a facer, en este caso eu, como conselleiro do mar, facer todo o posible para que o noso sector da pesca siga tendo forza e teña máis forza que nunca nos vindeiros anos. Hai, evidentemente, moitas cuestións que facer, definir, ver, sempre hai cousas que facer na vida en calquer sector, tamén no sector do mar, e bueno, agora, despois desta etapa de tomar un pouquiño a visión en global de todo o sector, bueno, o que lle vexo e o que lle auguro é moita forza, polo menos eu vou a facelo así, vou poñer todo o que esteña da miña man, absolutamente todo, para que facer o posible para que todas as mulleres e homes que viven do mar poden vivir durante moitísimos máis anos. A semana pasada estaba vostede en Bruselas, que aí estaban os acordos de pesca da Unión Europea. O sector non está contento. Cal é o resumen? Xa
a unha semana vista destes acordos, que fai o conselleiro? O resumen é que por parte da negociación que supostamente houve, eu xa o manifestei, nós consideramos que non houve negociación ninguna, porque o documento que se planteou era un documento basado en informes técnicos, científicos, pero que deixaban uns márgenes para poder subir a cuota de algunhas pesquerías e outras as baixaban. Despois de uns días de negociación, no que ademais nosotros lamentámonos ali, tanto a xente do sector como os representantes das autonomías que estamos ali presentes, nos queixamos da opacidade, en ningún momento se nos falou, se nos dixo, non se leu ningún documento, como parece ser así, había pasado outros anos pasados. E ao final, pois, había un documento de entrada, houve 2 ou 3 días de negociación, e o documento de salida é o mismo que o documento de entrada, por lo tanto, eses 3 días, realmente, a conclusión é que negociación non houve. Houve unhas subidas con respecto ás cuotas de algunhas pesquerías, pero xa as marcaba a propia comisión, e houve unhas baixadas que realmente son as que nos prexudican e siguen estando aí. Bueno, eu creo que esa é a realidade do que pasou en estes días, pero eu creo que nosotros temos que trasladar un mensaxe e facer unha alianza de todos os países e rexións de europeas que viven da pesca. Iso é fundamental. É fundamental porque neste mundo europeo, en donde se discuten cousas a gran escala, si vas solo, vas mal, a nós nos gustaría que igual neste momento desde o Goberno do Estado se apostara pola pesca dun xeito máis forte. Bueno, pois nós consideramos que non é o suficiente como para o que nosotros demandamos, pero si vamos a establecer alianzas con rexións francesas, irlandesas, e intentar cambiar tamén, ou intentar cambiar o discurso, porque cando se fala de cuotas, parece que sempre estás repartindo escasez, repartindo, pois eso, moi poucas cantidades, e despois de cada negociación a xente sempre está aí, Dios mío, a ver que me quitan, a ver, e bueno, eu creo que se é con estudios científicos dirá a xente, está ben feito, pero hai un tema que eu creo que é certo engaño, que eu creo que temos que transmitir ás rexións que vivimos da pesca en Europa, e é, se Europa solamente nos abastecemos co 30% do que capturamos, o 70-60% ven de fora. E desde logo, se ven de fora, ven de pesquerías que non teñen nin informes científicos, nin teñen nada do que facemos en Europa. Entón resulta que estamos facendo a nosa xente ser estrictos, pero resulta que despois estamos a coller, a pillar peixe que ven de outras rexións, de outros países, pode ser China ou pode ser de África, que, bueno, que capturan como capturan. E eu creo que é un aspecto que hai que a xente das cidades ten que entender. Porque, claro, se se fala basicamente en Europa, sí, moi ben, perfecto, pero hai que ter en conta eso, que o 70% ven de fora. Que pasa? Que se seguimos con este reparto de cuotas continuamente, repartindo esta, considero eu, escasez, vai chegar un momento que a xente se desilusione. Sobre todo, incluso, cando se lle plantean no futuro temas de descarbonización, o sea, que hai que cambiar o barco. Neste mundo onde eles xa están a ter unhas cuotas moi limitadas, se hai que facer unha inversión a maiores para unha suposta descarbonización, digo suposta descarbonización porque realmente o número de barcos, de pesqueiros que hai no planeta é mínimo. Porque imaginémonos que teñamos que facer esa descarbonización coa cantidade de vuelos aéreos dos avións que están todos os días por aí, ou incluso dos mercantes, das grandes transatlánticos. Que pasa? Solamente o problema é hai que atallalo no da pesquería. Dá a sensación que se quere ir a por eles. Dá a sensación, non o digo. Por iso que eu creo que Europa ten que saber, temos que establecer e ser sostenibles sempre. Desde logo, hai que respetar os recursos, temos que respetar sobre todo os mares para as seguintes xeracións. Eso é así. Pensamos así. Ademais, xa non somente os europeos, os gallegos somos a mellor flota de todo este planeta, a máis sostenible e a que fai o traballo mellor que ningún outro, porque somos así os gallegos. E realmente limitarnos tanto
E iso que vai supoñer que entren pescados de outras flotas que non teñen ni esa sensibilidade que temos nós, pois é facernos trampas ao solitario. Por iso que hai que establecer a sostenibilidade dentro do que eu considero e se chama soberanía alimentaria. Que falamos? A Europa, que nos podamos autoabastecer. Olha, primeiramente hai que autoabastecerse a Europa de pescado. Vale, pois dentro dese margen de autoabastecemento, a partir de aí, apliquemos as medidas que haxe que aplicar. Porque se seguimos deste xeito, o que vamos a conseguir é que ao final todo o pescado que veña de fora e vai vir como veña. Virá cos respetos dos mares que teña que vir. Por iso que un pouquiño era a nosa visión. España, tendo a presidencia da UE, digamos que posicionou, axudou a negociación ou non? Eu creo que España ten moitos ministerios, o goberno de España, 22. Eu creo que non me acordo eu de gobernos en donde haxa tantos ministerios que antes era algo impensable, e agora 22 ministerios. Ao final, pois parece ser uns se escudan noutros ministerios. Ao final, pois, en este caso, o ministro de Pesca, pois resulta que o tema de baixar do IVA, o que igual che dice agora é que non é cousa del, que é do ministro de Facenda. As temáticas de pesca chocan dentro do propio ministerio coas temáticas da vicepresidenta de Medio Ambiente. E ao final, o que ves, o resultado final é que eu creo que o sector se sinte moi abandonado e as autonomías que vivimos da pesca moi abandonados por parte do goberno central. Digo, porque a petición da baixada do IVA, por exemplo, que levamos 2 anos pedindo que non se leva adiante, cando todos os produtos da cesta básica de compra teñen esa exención do IVA e a pesca non. Cando falamos dunha lei do litoral feita con luces e taquígrafos durante moito tempo e que fose tachada de inconstitucional, a nós, aos galegos, de inconstitucional. Ao final, un PERTE do mar, fondos europeos para o mar industria que tampouco teñan establecidos, é que ao final de pouco vale que eu che fale se non hai feitos que avalen esas peticións. Nas cotas o abadexo pasa a un menos 53, eso é máis da mitad, menos, e en varias anualidades, o xurelo máis ou menos un 1% menos e a xarda un 5%. Xurelo e xarda son moi importantes e o abadexo son 3 especies moi importantes para a flota gallega, non? Evidentemente, temos moitas familias e moitos barcos que están a vivir desas especies. Aí sí que nos tocaron moi duro en moitas da nosa pesquería. Era algo que en donde xa eran escasas os cupos que había e ao final pois non conseguimos salvar esa, e non se conseguiu salvar en esa negociación pois en ese caso ese rebaixe que se planteaba. Hai unha sensación de que lle quitaron ao norte para darlle ao Mediterráneo? No, ao final eu creo que tampouco non hai esa sensación. Eu creo que, como comentaba antes, había un documento de entrada, outro documento de salida que é o mismo. Non entendo que non, quero pensar que non. Eu sou unha persona que confío na xente, confío nas persoas, confío na solidaridade, confío en que cada un, non creo que seña un cambio de unha zona por outra. O que si vexo é que houve pouca defensa dos cupos que tiñamos e que nosotros queríamos que se defenderan. Pero o Mediterráneo salía un poquinho máis beneficiado, non? Non creo tampouco, realmente escoitas a xente do Mediterráneo, estuvemos onte en Madrid e realmente esa non é a sensación. Eu creo que tamén o Mediterráneo ten outro hándicap, un mar máis pechado, igual ten outros inconvenientes que igual non temos os mares nosos. Bueno, e como están a situación das cofradías, señor Villares? Bueno, as cofradías sigue sendo, creo que esa institución básica que ten o mar, historia, cultura. Fixeronse en estes anos, estánse facendo múltiples celebracións de centenarios de moitas cofradías, a que tuve a sorte de ir, intento ir a todas elas, e sobre todo para ver aí ese repaso e esa tradición do mar que está tan idiosincrásica da nosa terra. Por lo tanto, é certo que as cofradías tiñen un peso antes maior do que teñen nestes momentos, porque, bueno, por o devenir de todos os cambios que houve e
distintas cuestións que pasaron durante estes tempos, pois a flota vai disminuindo non tanto como noutros lados, pero bueno, un pouco conseguiuse revertir esa situación tanto a flota como as persoas que van ao mar aí a partir do ano 2015, 2016, paralizar un pouco esa baixada, pero o noso interese é que se reflote e, polo tanto, con elo se refloten as cofradías. Para nós, as cofradías son un ente esencial dentro da Consellería do Mar. 63, hai moitas diferencias entre elas, non? Sí, bueno, hai zonas que viven un poquinho máis da pesca uns que outros, que teñen un pouco se adaptaron, ou a xente que quixo seguir no mar en esas zonas polo motivo que foran. Pero, bueno, eu creo que máis ou menos hai unhas con forza, outras teñen un peso menor, pero hai que mirar por todas elas. Eu creo que o mar noso ten que ser unha fonte de recursos, de vida, e tamén de un produto alimenticio sano, saudable, que temos que seguir dotando dela a nosa población, porque, ao fin e ao cabo, a dieta atlántica é unha dieta que nos dá pois moitísima saúde e calidade de vida e, polo tanto, hai que abogar por ela. En ese sentido, pois, a pesca de litoral, que moita das que fan nas distintas cofradías, que moitas delas que non teñen o peso grande de outras, pois eu creo que tamén hai que seguir facendo o posible por apoialos. Hai retos moi grandes, os tempos son tempos distintos, que eu creo que non é únicamente a dificultade no mar, eu creo que as dificultades hoxe en día atopámolas todas as persoas no día a día, non hai persoas que queiran facer oficios, non hai persoas que queiran... Bueno, hai moitísimo déficit, eso escoitámoslo todos. E claro, no mar, pois tamén pasa o mismo, porque sempre foi igual o sector máis, bueno, o que último que se escollía, se habría que escoller, non? Pero hai moita xente, eso sí, hai moita xente que lle gusta ir ao mar, que teñen esa vocación, leva no peito e na sangre, e hai que facer o posible para esa xente, facilitarlle, para que sigan vivindo deso, porque para nós, repito outra vez, é unha fonte de riqueza cultural moi grande. Aí as administracións e a administración autonómica ten que moito que decir e moito que acordar con eles, porque todo se queixan das trabas burocráticas, todo queixan dos controles, das normas, pero tamén se queixan dos costes, non? E as trabas e os costes impiden que a xente... Sin dúda, sin dúda. Eu creo que eu levo moitos anos en política, xa levo 28 anos, ás veces casi non me acordo, dame medo dicir esa cifra, pero na xestión do Concello no que estuve 16 anos, e son conocedor desa problemática, e ás veces é difícil. Bueno, se hai xente que non o sepa, porque non o coñecen, exalcalde do Concello de Cervo. Sí, sí. Bueno, entón son conocedor un poquinho de todo o traballo administrativo que hai aí, un traballo administrativo que emana de distintas órdenes europeas, estatales, autonómicas, e despois están os funcionarios que esenciales para levar adiante ese cumplimento desas órdenes, e é complicado, ás veces, que levar adiante eses procesos de xeito rápido e diligente. Hai que traballar por aí, eu creo que, como teño esa experiencia, sei, hai que facer moito máis fácil esas cousas, e eu si estou ahora mesmo para facer este traballo é para intentarlle que a xente que vive do mar poida vivir do mar e seña feliz vivindo do mar. A ver se o consigue. Ese é o meu reto, vou a esforzarme todo canto sexa necesario. Seguimos co Conselleiro do Mar e falamos, entre outras cousas, que lle está pasando a Marisqueo, que está tratando de conseguir a Consellería e o Conselleiro para os cofradías que teñen problemas por mortandá do marisco coas regadas pasadas, pero será dentro en Estaciño da man dos copatrocinadores. Volvemos ahora mismo. Programa ofrecido por
Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Xa estamos de novo con todos vostedes. Continuamos co Conselleiro do Mar. Conselleiro, que está pasando co berberecho e casameixas na maioría, por lo menos nas cofradías, que máis daño están sufrindo pola mortandad? Bueno, o que é verdade é que este ano e xa o inverno pasado foron climatolóxicamente distintos, eso podemos ver calquer cidadán, e sobre todo a xente do mar. A xente do mar tamén o está a ver as temperaturas excesivamente altas de moitas augas das nosas rías, esas precipitacións que xa houve o inverno pasado, a principios deste tamén, precipitacións abundantes que levaron consigo que baixara a salinidade da auga do mar, e iso pois é moi negativo para estas especies. Entre ese aspecto climático, esa é a razón, fales con quen fales, eu estou comentando non solamente co mundo científico. Todos os centros de investigación do mar apuntan por aí? Sí, apuntan por aí, porque ao final é o aspecto diferenciador máis evidente. Habrá máis cousas e xente, bueno, podemos decir 1000 cousas. Se fixaron análisis patolóxicos no seu momento, non se detectou nada raro, ninguna cuestión que a maiores se pudera supoñer a morte de tanto moluscos en algunhas partes das nosas rías. Por lo tanto, esa é a realidade, eses son os factores. Falando cos científicos e xente que traballa na consellería e falando cos de fora, e falando coa xente do mar, a xente do mar tamén che comenta estas cuestións, a climatoloxía adversa. Bueno, creo que ese é un aspecto que basicamente está a causar o problema que temos este ano en canto a mortandade en algunhas zonas das nosas rías, e ora o que temos que facer é, bueno, pois, por un lado, buscar unha forma de axudar a estas persoas económicamente. Establecimos e vamos a establecer, estábamos a punto de rematar, un documento de declaración de zona catastrófica para as nosas rías, ou igual que xa se fixeron no mes de setembro para outras rexións españolas, por lo tanto non é nada raro. Outras foron cerca de 14 comunidades entre os incendios e unhas danas que houve que foron declaradas como zonas catastróficas, e por lo tanto o que vamos a pedir é o mismo que se lles deu a outras autonomías, dar que nos den o mismo a nosa xente, a nosa autonomía, a nosa xente, basicamente a xente do mar. Por outro lado, estamos a traballar desde o minuto 1, eso tamén é importante decirlo, ás veces sempre se escoitan manifestacións e a xente é normal que esteñamos todos, cando pasa unha cousa grave, pois que esteñamos preocupados, mal, sin duda, eu me poño na piel de todas as persoas, pero desde o minuto 1 estamos a traballar, ver e documentar e establecer pois un documento que teña poucas dudas por parte de quen poida ser analizado. Por tanto, é un pouco ese traballo que estamos a facer desde o minuto 1. Desde a Consellería do Mar, pois vamos tamén a establecer e a axudar como axudamos sempre. Axudaremos e sobre todo, xa nos vamos a preparar e nos estamos preparando, establecendo un plan en donde estamos elaborando un plan multifactorial para acometer en estes vindeiros anos. Pois tamén intentaremos definilo en estes días, porque, claro, as cousas
ojalá se puderan facer da noite para mañá. Eu entendo que se fan da noite para mañá, pois parece igual bastante, sería un documento, entendo, bastante frívolo, pero non é así. Entonces estamos traballando para buscar pois esas solucións de axudas en este momento e solucións para poñernos a traballar unha vez que se analice ben o resultado do estado das rías, da mortandade, da presencia de moluscos nas nosas rías, pois para facer o que haxe que facer. Eu estou comentando continuamente de que temos que traballar con especies que señan máis máis resistentes, estirpes máis resistentes a estas condicións que igual son máis frecuentes. E tamén habrá que traballar as playas tamén hai que traballar, eso é fundamental, a colaboración da xente do mar, dos mariscadores e mariscadoras tamén é fundamental para establecer digamos, ese traballo, ese plan de futuro en donde tamén a administración pois, intentará poñerá tamén medios, se son necesarios, mecánicos para axudar a facer eses traballos. Hai que poñerse maos ás obras, estamos xa un poquinho traballando para ter rematado canto antes este documento. Como está acollendo esta situación e esta proposta ao Ministerio de Madrid? Bueno, realmente nosotros, aunque non soupemos nada do Ministerio de Madrid, nin por parte de ningún dirixente do Ministerio, non houve ninguna chamada de preocupación para ofrecerse a botar unha mão, porque ao fin e ao cabo estas declaracións, estas axudas xa se podían salir de un mismo ou de representantes do propio Ministerio que pode haber en Galicia, representantes políticos que pudieran dicir ofrézovos isto, tedes a nosa mão para axudarvos no trámite pois, desta declaración de zona catastrófica. Contade con nosotros porque vamos a axudarvos como axudamos a outros. Non houve ningunha voz en ese sentido. As voces son alzar a voz ante algo que é evidente e que nosotros desde o minuto 1 estamos traballando. Hai cofradías que lle morreu 90 e pico por cento, falan do 95% de berberecho e de ameixa. Eso é 2 ou 3 anos prácticamente sin produción, non? Son datos que tamén estamos pedindo ás cofradías. É necesario que teñamos eses datos en canto ao tema entre outras cousas para solicitar a declaración. Claro, exactamente, a documentación, ainda que nosotros preparemos agora mismo un documento onde falemos das cuestións climatolóxicas da catástrofe, despois necesitamos tamén ir apoiados con eses outros datos, non? Porque, bueno, sobre todo para que non nos digan que non existen esa información. Entonces estableceremos, unha vez que vexamos eses datos, pois miraremos, teñen que ser datos obviamente transparentes e claros. Agora mesmo falar de porcentaxes, bueno, eu creo que cando se perfilen todo, pois poderemos falar máis desas cifras. Algúas cofradías falan ou queren, digamos, que cesar a actividade por falta de... Ten conocemento? Sí, teño conocemento de que teñan que queren facer ese cese. Bueno, creo que nosotros vamos a estar en contacto con eles para estudiar e falar con eles para ver cal é a mellor decisión a tomar. Nós, desde a Consellería do Mar, estamos man a man co sector, que non temos outro xeito. Eu creo que a nosa forma de funcionar así foi sempre de estar de maus do sector. A Consellería ten que ser sempre a amiga, esa administración, ese irmão cercano que está para axudar a botar unha mão. As decisións que tomemos van ser sempre cara con eles, conxuntamente con eles, preguntándolles que opinan. Eso sí, obviamente, eu creo que vou incidir máis en aspectos científicos, en aspectos do que podan comentarme as persoas que ven biólogos ou biólogas, xente de ciencias do mar, ou que nos poden eles dicir tamén e aportar en canto a información a hora de establecer ese plan de acción para os vindeiros anos. E estamos facendo e vamos facer así. E, bueno, entre outras cousas, unha das demandas máis importantes que teñen, eu creo que todas as cofradías, desde hai 20 ou 30 anos, de cantidad de semilla producida, as chamadas hatcheries. Sí. E, bueno, supoño que é un tema complexo, pero todavía hai déficit e hai que comprar semilla fora, e entón, bueno, tampouco se entende moito eso, non? Eu creo que eso hai que profundizar en elo. Nos temos centros de produción que vamos explotalos ao 100%, ao máximo rendimento, zonas, centros que temos en Ribadeo, criadeiros en Ribadeo,
na zona de Vicedo, en outras zonas tamén xa do Atlántico. Vamos a explotar e facer o posible para aportar semente para distribuir. Nós vamos facer, evidentemente tamén habrá iniciativas privadas, que eso está ben, como ten que ser, pero creo que nós vamos a reforzar precisamente en eses aspectos de ciencia e investigación, van por aí. Vamos a explotar ao máximo os nosos recursos científicos, que son os máis potentes que hai en Europa, e, por tanto, vamos poñernos maos a obra. Que pasa? Que a solución xa nos gustaría que fose de un día para outro, non? Ojalá fora como moitas verduras que as temos e que nacenos en 2 ou 3 semanas, non? Dios, eso non damos conseguido, pero, bueno, temos que traballar con xeito. Nós vendo as etapas de produción así nun marxen de 15-20 anos, íbamos ver, non? Hai unhas gráficas e hai subidas e baixadas. Iso foi así, tradicionalmente. Contamos que esteñamos nunha baixada e esperemos que despois veña unha subida. Pero tampouco hai que deixar todo ao albur. Nós o que traballamos é que para esas baixadas, se hai, que se son recurrentes, intentar que señan o máis baixas posible. Ese é o noso traballo. Pero vemos que hai nun período, así, mirando de anos para trás, pois que é esa oscilación. Que pasa? Que os picos baixos teñen que ser, as baixadas teñen que ser as menores ou menos grandes do que son o que foron hasta este momento. E ademais veñen cando máis doe, non? Porque unha baixada destas no mes de Nadal, a mellor época do ano. Sí, claro, ao final moita xente esperan en esta etapa do ano para facer ese ingreso que axude a ir ao ano. A paga de Navidad. Claro, bueno, eu creo que, sin duda, é que cando andas no medio da xente, e a verdade é que é algo que disfruto moito estando ao lado da xente, de estar aí e falar con eles. A mí me contan as súas historias, me pasou sempre, me pasa agora, e me poño na súa piel. Claro que sí, entendo esas dificultades, e fago e intento facer todo o posible para que eso non pase. Pero, bueno, a verdade é que sí, hai personas que o están pasando mal no noso sector. Bueno, vamos a intentar botarlles unha mão. E colectivos o marisqueo 8.000, 9.000 mulleres, non? 8.000 mariscadores. Realmente, en canto a Permex, falaremos de, menos, cerca de a pés, ou en torno a 4.000, 3.900, 4.000. A flote, pois, que haxa uns cerca de 2.500, 2.700 embarcacións, que haxa unha ou dúas persoas por embarcación. Se sumamos 7, sí. 8 ou 9.000, sí. Bueno. E o non haber aquí, entra a berberecho de Escocia, non? Estáse falando, e a meixa portuguesa. Bueno, porque estes tuveron menos problemas ou teñen máis pois a verdade é que ten información. Supoño non teño esa información para poder darche e dicirche dun xeito claro cal é que porcentaxe, comparándose igual con anos pasados. Me imagino que anos pasados entraría igual, non sei cales son os fluxos de corriente de entrada destes produtos do mar. É certo que se a xente demanda produtos e non nos hai, pois as de outro sector depuradoras están a buscar produto para surtir ao mercado. A nós xa nos preocupa moitísimo o noso, e esa é a labor na que ahora mismo estamos a botar os días. Señor Villares, hoxe acabanse de aprobar os orzamentos para o ano 94, xa ten cartos. Que vai facer? Bueno, máis que... Como queda a Consellería e cales son os obxectivos para o ano 24 con esos orzamentos? Cos orzamentos, o que xa planificamos, porque antes incluso de que surxiran estas últimas precipitacións, porque antes de que surxiran as precipitacións tíamos datos de que había bastante molusco nas nosas playas. Pero aí, aínda así, nós xa estamos traballando en canto de presupuestar diñeiro para os temas de investigación e ciencia, reiterando outra vez no que falamos fai un pouco. Por lo tanto, aí vamos a destinar un diñeiro importante, unha planificación en donde, tiraremos dos nosos fondos propios e tamén dos fondos FEMPA. Intentaremos que señan fondos que vayan dirixidos a axudarlle a xente que vive do mar. Como comentaba o primeiro, creo que Galicia ten que seguir vivindo do mar, porque hai moita xente
que quere facelo porque o noso mar é un mar rico Nosa cultura. e a nosa cultura e un produto que é noso saludable e a nosa riqueza, por tanto os cartos van para ir para a xente que vive do mar. Iso desde logo que é fundamental. Basándonos un pouco máis en cuestións de ciencia e investigación polo que xa comentaba, eu creo que esas van ser as premisas. Tamén hai que pensar na economía azul, igual en traballos que veñan de futuro, que tampouco sin centrarnos sempre igual en esta preocupación que existe, non? Pero tamén temos un documento do Plan de Cultura Marítima pois que ao fin e ao cabo tamén esboza outro uso dos nosos recursos, usos turísticos, usos de aproveitamento, que xente do mar tamén poida sacar algún diñeiro, non solamente da súa labor extractiva, sino tamén da súa labor de ter pois esas instalacións que son unha riqueza. Por lo tanto, tamén hai que destinar cartos para darlle valor a esa riqueza, e a xente, pois, hoxe en día, moita, pois, lle gusta vir a Galicia a ver, a disfrutar, a ver a nosa historia, a ver ese pasado. Por lo tanto, tamén vamos destinar fondos para o desarrollo dese plan de cultura marítima. Bueno, que máis lle gustaría decir ao conselleiro neste paso por esta edición de Falemos Aquí? Como resumo ou como remate desta conversa? Bueno, pois a verdade é que casi acabar como empecéi. O que estou a descubrir desde que son conselleiro, eu estaba moi ceñido ao meu concello. Apenas tiña bastante con a miña xente, eu disfruto moito coa miña xente e agora disfruto coa xente do mar. Agora a miña órbita de movimento xa é máis grande. Pero Cervo sempre estuvo na costa, non? Está, pero claro, moi ceñido a Cervo, moi ceñido solamente a Cervo. Agora son os 1659 kilómetros de costa que ten Galicia, que son moitos. En eses kilómetros de costa atopas moitas persoas, todas elas encantadoras. Galicia é unha terra única, diversa en todo, no falar, na forma de traballar, na forma de ser, pero somos gallegos, os gallegos temos xa unha forma de ser que se nos identifica, se nos caracteriza, e eu creo que todos nos sentimos orgullosos de ser da nosa terra. Por tanto, creo que en estes recorrido que estou a facer, estou vendo a riqueza que temos, unha riqueza que ven labrada de fai moitísimos anos, e vindo tempos difíciles, tempos máis doutra, pois que igual as xeracións cambian, pero creo que temos que seguir explotando esa idiosincrasia nosa. Por lo tanto, eu creo que e espero e que a xente tamén vexa que no mar hai futuro, ten que haber futuro, na nosa costa ten que haber futuro, porque ademais nos sirve moito para fixar población, é o aspecto socioeconómico fundamental. Incluso, mira, cando se fala ás veces de contaminar, falase de accións medioambientales, a mellor acción medioambiental é que o noso territorio esteña ocupado por xente, en pequenos núcleos, en pequenos usos. Esa é a mellor forma de que sexamos sostibles, de que podamos aplicar as economías circulares que están en boca de tanta xente, pero a mellor forma de facela é fixando a población no noso territorio, en todos eses puebliños pequenos que temos, que son todos encantadores e con xentes maravillosas. Por lo tanto, eu creo que para iso é fundamental que a xente vexa no mar un futuro, e un futuro en donde, por un lado extractivo, por outro lado tamén igual un aspecto turístico ou de outro tipo de empresas que se poidan levar adiante. Para nós, a lei do litoral non entendemos que fose unha lei tachada de inconstitucional, porque a lei do litoral é digamos, o mellor documento, e invito a todas as persoas que me escoiten para que o poidan ver e ler. É un documento da defensa a ultranza de Galicia, das xentes do mar de Galicia, donde queda claro que o mar é a pesca, a acuicultura, a viticultura, son sectores esenciales de Galicia, e que sempre, calquera que queira facer algo no noso litoral, hai que pedir permiso á Xunta de Galicia, á xente do mar, á Consellería do Mar, para que opine e podamos preservar o noso mar. E tamén as moitas das empresas que temos e que dan moito traballo a moitas persoas, porque eu xa, ás veces, casi prefiro falar dos traballos que reportan na nosa costa, pero que directa sirvan. e indirectamente. Directa e indirectamente, que sirven para... A economía que se genera
do mar é importantísima. E que sirven para fixar esa población, por lo tanto, creo que é un documento que tamén estamos man a man con moita xente do mar, que o conoce, porque foi un documento feito por eles, e que foi feito pola xente do mar, conxuntamente con personas das nosas universidades, das universidades galegas, de universidades públicas galegas, e fixeron ese documento entre todo e que seña tachado de inconstitucional. Eu creo que é unha falta absoluta de respeto aos galegos, as galegas, e mantén en vilo as empresas do sector. Claro que sí, porque ao final que resulta que a Galicia se nos diga que non vamos ser nosotros quen de dicir o que queremos para nós, porque máis é un documento onde se fixan as políticas tendo en conta pois cales son as premisas futuras de sostibilidade, de respeto. Ese documento plasma basicamente dun xeito pois moi claro, non? Eu creo que é unha falta de respeto. Nós vamos seguir tamén con ese documento, porque tamén é esencial para que estas cousas, estes temas que abordamos hoxe, tamén poidan darlle e podemos lle dar pois unha solución. Se topamos pois coas dificultades de que desde o goberno de Madrid non queren que digamos nós o que queren facer con o noso mar, pois teremos que defendernos os galegos e as galegas como seña e donde seña, porque é un dereito noso e é un dereito de todas esas familias do mar e, polo tanto, como documento fixeron eles coas nosas xente, coas nosas cabezas brillantes das nosas universidades, pois eu creo que vamos defendelo como seña a capa e a espada. Sí, aquí hai, neste tema hai moitísima preocupación do sector, do mar. Hai moitísima preocupación desde fai meses, desde o tempo que saleu esta lei. Señor Villares, lle agradecemos moito que haya pasado por aquí, lle desexamos unhas boas festas, un bon Nadal, e no ano que ven, cando haxa novedades, volva por aquí. Pois un placer, é verdad que é a primeira vez que estou aquí. Estou conocendo nestes meses moita xente en moitos sitios que desconocía, por lo tanto, o placer é meu. Moitísimas gracias a vos, moi boas festas aquí, ás da casa, xente que nos esteña vendo, que ao fin e ao cabo a vida é para vivir, para disfrutar, e se podemos olvidarnos dos momentos malos, moito mellor. Que sexamos felices, que eso é fundamental, e iso é o que deseo para todos vos. As Rías Altas son, moitas gracias igualmente, as Rías Altas son bonitas, pero veña máis polas Rías Baixas, veño, eu creo que ahora me están tirando das orellas porque non me ven nada nas Rías Altas, entonces intento diversificar, fago aí por lo menos con todo cariño. Un placer, moi boas festas e boa noite. Despois da publicidade, cos copatrocinadores volvemos e recibimos a Iván Puentes, portavoz do Partido Socialista no Concello de Pontevedra. Analizamos a situación do Concello e, lóxicamente, da convención do pasado fin de semana. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pioneiro é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquilo. En Smith creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Smith Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García.
Continuamos con todos vostedes nesta edición de Falemos. Lle damos as boas noites e a benvida a Iván Puentes, portavoz do Partido Socialista no Concello de Pontevedra. Señor Puentes, benvido. Que tal? Moi boa noite. Boa noite. Bueno, como están? E empezamos, se lle parece, pola política municipal, logo analizamos, falaremos tamén da convención do pasado fin de semana. Pero na política municipal, como valora estos 6 meses do Goberno Lores? Bueno, pois a verdade é que con bastante tristeza, creo que é a palabra que mellor define a situación. Non tristeza porque eu creo que despois das eleccións municipais abriuse unha ventana de oportunidade a un refresco do proxecto de Pontevedra, a un cambio de tendencia, unha inercia que a maioría da poboación nas eleccións determinou que era necesario cambiar e meterlle un novo pulo, non? E iso así se pode explicar pois que o BNG despois de 24 anos de goberno perdera 3.500 votos e 2 concelleiros e que outro membro do goberno municipal, que era o Partido Socialista, pois subísemos ata os 7.500 prácticamente votos e un concelleiro, non? É evidente que o que dixeron os cidadanos nas urnas foi que Rafa Domínguez non podía gobernar, non tiña maioría absoluta e que o que debería haber era un novo entendemento entre o BNG e o Partido Socialista, pero cun reequilibrio desas forzas, non? Nos entendimos que o BNG entendera esta mensaxe das urnas. De feito, as primeiras manifestacións do alcalde foi que entendía aquilo como un chamamento da cidadanía que traballase máis e mellor. No pleno no que se elixiu o alcalde, cando se constituiu a Corporación Municipal, dixo que tiña a súa man tendida ao diálogo e a iniciar un novo tempo en Pontevedra, pero vimos que isto, bueno, pois eran palabras baleiras que quedaron en nada, e o que vimos a partir daquel pleno de investidura foron 6 meses de revancha, 6 meses nos que se dedicou a dinamitar por dinamitar todos os proxectos que o Partido Socialista deixou encarados nas súas concellerías cando chegaron as eleccións municipais, e 6 meses nos que se dedica a gobernar a cidade como se tivese maioría absoluta, se non tivese que falar con ninguén, que pactar con ninguén, e como se seguise sendo o rei do mambo, non? Por dicilo de alguma maneira, non? Eu entendo que, bueno, pues un pode estar en xoc a noite electoral, sobre todo cando esperaba, como dicía el, que esperaba poder rozar a maioría absoluta, non? Pero 6 meses son suficientes para que un político experimentado como él asuma o resultado electoral, entenda que debe falar, que debe dialogar, en vez de impoñer e en vez de estar permanentemente enfadado e botándolle a bronca a todo o mundo, non? E, bueno, pois desgraciadamente o que levamos vivindo esos 6 meses son iso, non? O Partido Socialista, bueno, pois ante iso, ante a imposibilidade de chegar a ningún tipo de acordo, ante a situación que se nos planteaba, que era entrar no goberno municipal pero a cambio de nada, de ter un posto, un sueldo, pero facer o programa electoral do BNG. A min os veciños non me votaron para iso, pois ante iso o que decidimos foi facer oposición, denunciar todo aquilo que nós non compartimos e ao mesmo tempo ser propositivos, non facer o que fai o PP, que é simplemente sentarse ali, levantar 11 mans para votar a todo que non e non aprobar nada, non? E así nestes 6 meses, bueno, a pesar de todo, nós sí que fomos quen de negociar dúas modificacións de crédito co BNG, é dicir, incorporar ao presuposto municipal 7 millóns de euros en propostas do Partido Socialista que se farán realidade ao longo dos próximos meses para mellorar prazas, para mellorar servicios sociais, para mellorar, en definitiva, a calidad dos veciños e veciñas e ao mesmo tempo, pois, como dicía, poñer sobre a mesa temas que o BNG non quere poñer, non? Que imos facer coa Rúa Raíña Victoria, que imos facer cos traballadores e traballadoras do Concello que levan máis dunha década en conflicto laboral co Concello de Pontevedra, que imos facer con 25 millóns de euros que están esperando nun caixón do Ministerio de Transición Ecolóxica en Madrid a que Lores lles envíe os proxectos para poder rexenerar todo o río Lérez e integrar todo ese entorno do río Lérez na cidade, duplicar o mantemento dos colexios públicos, mellorar o mantemento das pistas no rural, en definitiva, cuestións que temos que abordar e que o BNG, ante esa falta de diálogo, pois se nega a abordar. E esa falta de entendemento non é involuntaria. Bueno, entonces, un que quere desgastar ao outro, quen vai salir desgastado? Involuntaria, evidentemente, non parece que sexa, non? Entendo que se o fan é por algo, non? E poden ser dúas cousas, que sexa por estrategia política, cousa que, home, non ten a razón nunca, pero non lle vexo a ganancia, sinceramente, quer decir, se os cidadáns din que non o estás facendo ben, castigante, perdendo os concelleiros. Recordemos para a audiencia, por se hai algún veciño despistado do lado da Ladarría, o resultado das eleccións en Pontevedra foron de Partido Popular 11,
BNG 9 e PSOE 5. Efectivamente. Dos 25, lógicamente, o PSOE o BNG ten solo 9. Efectivamente. Ten unha minoría, como decía vostede, unha minoría absoluta. Sí, é certo, porque non é nin siquiera a lista máis votada. Eso, en todos os demais concellos de Galicia, invita a pactar e invita a negociar, menos en Pontevedra. Non? Eu dicía, pode responder unha estrategia política? Non a entendo. É dicir, se os cidadáns che dixeron que tiñas que cambiar e dixeroncho, facéndoche perder 2 concelleiros, case 3, que estuveron a punto de ser 3 os que perdía o bloque esa noite electoral, e tío que segues emperrado en atrincherarte no teu castillo defendendo o proxecto sin ningún ápice de variación, bueno, pois a verdade é que eu creo que é un erro, non? A outra parte pode ser unha cuestión bueno, pois máis persoal ou unha cuestión de unha certa incapacidade para ser flexible, para poder negociar e para poder chegar a entendementos, non? Eu utilizaba unha palabra que é moi galega estos meses, que é a palabra de túzaro, non? Pero que é a palabra que máis me sale, non? Miña nai, cando eu era pequeno e cando turraba nunha cousa me dicía, non sexas túzaro, meu fillo, e tal. Pois é así, non? Bueno, pero claro, Lores é un home, un animal político, le 24. Evidentemente, a ninguén se lle pode negar que obviamente é un alcalde que o alcalde que máis tempo percorreu no seu cargo en Pontevedra. El tiña acordos de goberno co PSOE estuvo nos últimos anos. Eu creo que hai unha evolución tamén da persoa, non? Que é entendible, eu non me vexo sendo 24 anos alcalde de Pontevedra e rendindo mesmo o último día, que o primeiro é certo que os 24 anos Lores nunca tivo maioría absoluta, sempre dependeu do Partido Socialista, ás veces dentro do goberno, ás veces con acordos desde a oposición, pero é certo que eu creo que hasta o ano 2015 houve unha colaboración, unha boa relación e un bo entendemento e unha xenerosidade tamén por parte do BNG para entender iso. No 15 xa houve os primeiros conflitos, efeito 15-19 estivemos na oposición e no ano 2019 volvemos a confluir, volvemos a entendernos e, bueno, empezou ben o mandato, non? É certo que rematou cando o Partido Socialista no último ano de mandato, sobre todo, non? Cando o Partido Socialista intentou marcar tamén e deixarlle o seu selo a ese goberno, dicir que ante decisións que a nós non se nos consultaban, como, insisto, foi o peche da Rúa Raíña Victoria, por exemplo, pero tantas outras, é dicir, cuestións que a nós non se nos consultaban e que se adoptaban e nós levantábamos a voz dicindo, nós non estamos aquí de convidados de pedra, non somos marionetas, non vimos a ser a muleta de ninguén, somos parte deste goberno, pesamos o que pesamos dentro do goberno e sabemos que neste caso, por exemplo, o BNG ten 9, nós temos 5 e evidentemente, pois se hai que facer un programa de goberno conxunto, o BNG terá que decidir o 60% dese programa e o Partido Socialista terá que decidir o 40%, pero temos que pesar ese 40%. Os cidadáns que a nós nos votaron nas eleccións teñen dereito tamén a que se cumpla o programa electoral que nos prometemos e a que, en definitiva, podamos eses desexos que expresaron en votos nas urnas facelos realidade, non? É simplemente o que pedimos, isto é a normalidade democrática en calquera concello do mundo, menos en Pontevedra, que parece que é complicado facerlo entender a Lores. Este é o relato dos feitos, pero isto ten consecuencias. Evidentemente. E as pode ter todavía maiores. Quero dicir, de proxectos que non se levan a cabo porque non hai acordo, os orzamentos que se acaban de presentar se non se aproban, as subvencións que se poden perder, as cousas que poden quedar aí. Pois fíxese se ten consecuencias. Por exemplo, falaba aí un momento da estrategia que nos chamábamos Pontevedra Flue, non? Que son 25 millóns de euros de fondos europeos que tiñamos pactado nós, e eu particularmente como Concelleiro de Desenvolvemento Sostible, co Ministerio para a Transición Ecolóxica para investir en Pontevedra, para rehabilitar toda a xunqueira de Alba e crear aí un gran pulmón verde pegado á cidade, rehabilitar toda a Ribeira do Lérez entre a Ponte dos Tirantes e a Ponte das Correntes, un pouco máis aló, e reverdecer esas ribeiras, recuperar a parcela dos ríos en Mollabao, dos circos, perdón, en Mollabao, facendo a compatible co novo vial de acceso a Mollabao, recuperar os terreos do antigo campo de fútbol de Ponte Sampaio. Eso, para facer realidade iso, o Concello só ten que facer unha cousa, que é redactar deses 5 proxectos, redactar 3, os outros 2, aí xa o redato ao Ministerio, redactar 3 proxectos, enviálos a Madrid e Madrid investe eses 25 millóns de euros. O goberno de Lores négase a facer iso simplemente porque é un proxecto do Partido Socialista, non? Pero hai máis, é dicir, cando falamos, por exemplo, en servizos sociais, non? Que nos entendemos que unha cidade que, como Pontevedra, con 82.000 habitantes, é un crimen que teña 9 traballadoras sociais para atender a 82.000 habitantes. A Coruña ten moitos máis habitantes, evidentemente, pero para que vexamos a desproporción, a Coruña está en 70 traballadoras sociais, por exemplo, non? Eso quere decir que o máis básico que un lle pode dar aos seus veciños e veciñas, que é a protección social, a atención social, neste caso, Pontevedra mira para outro lado, non? Por tanto, a vía verde do
do Salnés, que era unha das grandes apostas que nos tiñamos en materia turística para conectar Pontevedra con Portas e con Vilagarcía a través da Vía Verde, tamén está metida nun caixón porque o goberno municipal non a quere facer. Os proxectos que tiñamos para xerar chan industrial en Pontevedra coa zona franca de Vigo, ampliar o polígono do Campiño, ter máis chan industrial para sentar industria en Pontevedra, para xerar emprego e para facer máis capital todavía de provincia de Pontevedra, están nun caixón porque o BNG non cree nisto. Ten consecuencias. Agora ben, eu creo que as responsabilidades, e terán que ser os cidadáns os que decidan quen é o responsable, pero as responsabilidades eu creo que neste caso están ben claras, non? Aquí hai unha parte que é o BNG, que simplemente di a todo que non, e ou se fai o programa electoral do BNG e se comulga co que eses 9 de 25 concellos do BNG queren facer, ou non hai nada que falar. E hai un Partido Socialista que lles di, falemos, sentémonos, non se trata de facer nin o teu programa, nin o meu programa, trátase de facer un programa que xurda da confluencia deses dous programas. Isto, insisto, é o básico en calquera democracia, non? E se esta actitud, se esta posición política sigue, o camiño do se sigue así, en esta posición, o BNG, cal vai ser a posición do PSOE de aquí en diante? Bueno, pois a que estamos mantendo, non? Ser coherentes con aquilo que lle prometimos á cidadanía e intentar, pola vía do pacto ou pola vía da suma de votos no pleno do Concello de Pontevedra, facer realidade o noso programa electoral. É certo que temos 5 concelleiros frente a un PP que ten 11 e a un BNG que ten 9, pero é certo que ás veces máis importante que o número é a calidade e é a capacidade de decisión, non? E neste caso os 5 concellos do Partido Socialista son decisivos, non? Para que se aprobe calquera cousa no pleno, salvo un pacto entre o PP e o BNG, que o poden facer se queren, pero se non son os 5 concellos do Partido Socialista os que van determinar, bueno, pois como pasou no pleno que tiñamos esta mesma semana, os que determinan que asuntos saen adiante e que asuntos non saen adiante, non? Eu, dado que é obrigado pactar, porque así os cidadáns decidiron o non darlle maioría absoluta a ninguén, a min pareceríame moito máis lóxico gastar unha semana, 15 días, un mes en estar sentado nunha mesa, en pulir un programa de goberno conxunto e en negociar dunha vez o que se van facer os próximos 4 anos, porque gañaría a cidadanía, teríamos un goberno estable, un goberno con capacidade de acción, tranquilidade política, que isto sempre se agradece, que estar pelexando ante cada pleno e ante cada cousa que haxa que aprobar e arañando os votos, buscando os votos e negociando, non? Pero bueno, quen ten a alcaldía, o señor Lores, é quen decide como quere facer este camiño de 4 anos. Cantos aportamentos levan os aportamentos do PSOE, os orzamentos? Pois mire, fomos ata xenerosos niso, non? O orzamento municipal de Pontevedra son 91 millóns de euros, o que se presenta agora, e logo isto nunca é real, porque ao final, cando remata o ano, un fai contas do que executou e non executou do orzamento anterior, e o que non executou se traslada ao novo orzamento, non? En Pontevedra, a verdade é que as áreas do BNG especialmente teñen un nivel de execución bastante baixo, está a veces no 30%, no 40%, que é moi baixo, non? E fai que, por tanto, nos apremos un orzamento en decembro, pero logo, no primeiro trimestre do ano, se acaben incorporando uns 14 ou 20 millóns máis encima dese orzamento, non? Por tanto, hoxe están 91, pero o orzamento real será dunhos 100 millóns de euros ao final do ano, non? Deses 100 millóns de euros, ou dos 91 que están agora sobre o papel, o Partido Socialista presentou propostas por valor de 6 millóns de euros, nada máis. É dicir, son propostas... Están recollidas? Están recollidas, están presentadas, mandamoslle un decálogo, incluso 10 propostas perfectamente numeradas, que son cuestións moi básicas, non? Pois, por exemplo, incrementar, duplicar prácticamente os cartos que destinamos ao mantemento de camiños no rural. Pontevedra e a Peregrina e o centro de Pontevedra, pero son 15 parroquias. 15 parroquias nas que vive case o 30% da poboación, o 20 e pico % da poboación, que accede ás súas vivendas por camiños públicos que están sen asfaltar en moitos casos, ou que están en unhas condicións moi deficientes, moitos que non teñen agua, que non teñen alcantarillado, non? Nunha capital de provincia de 82.000 habitantes. Por tanto, duplicar o mantemento das vías rurais, duplicar o mantemento dos colexios públicos, que teñen un déficit gravísimo de mantemento por parte do Concello, pois en reparación e conservación, non? Por exemplo, habilitar os proxectos para investir eses 25 millóns de euros do Pontevedra Flúe no río que dicía hai un momento, redactar o proxecto para non para reabrir como pide o PP, senón para rehabilitar e integrar no modelo urbano de Pontevedra a avenida Reina Victoria, tirar o muro que conecta, que separa neste momento as Palmeiras e Reina Victoria, facer un espacio de plataforma única, de preferencia peatonal, de tráfico restringido, pero que poda pasar por aí, pois quen viva, quen vai a comprar, quen vai a un comercio, a calquera servicio en Campolongo, non?
solucionar, como dicía, o conflicto cos traballadores, empezando a implantar a relación de postos de traballo do BNG, nin siquiera a nosa, a que o BNG aprobou no ano 2019 e se nega a implantar. Contratar máis traballadoras sociais no Concello e máis personal para servicios sociais para atender esas necesidades básicas das que falaba hai un momento, non? Trasladar a feira a Alameda, ou devolver a feira ao centro de Pontevedra, non? Que era o que nos defendíamos e no que nos levamos pelexando durante todo este tempo. En definitiva, bueno, pois eu creo que cuestións moi sensatas, cuestións que a maioría da xente entende, comprende, e que con iso, só con iso, o BNG podería ter o día 29 de decembro, que cando vai o pleno a debate, o orzamento a debate no pleno, podería ter un voto favorable do Partido Socialista e aprobar o orzamento, pero nin siquiera iso están dispostos a facer. Bueno. A 57, moi breve, os veciños en contra, que pasa, que solución propón vostede? Bueno, nós estuvemos reunidos xa cos veciños en varias ocasións. É certo que a 57 é un proxecto antiquísimo que se ven transformando. Empezou sendo unha circunvalación de Pontevedra, hoxe xa non é unha circunvalación de Pontevedra, vai tan lonxe do casco urbano que ninguén que viva en Pontevedra vai circunvalar a cidade pola A57, non? É certo que sí que é unha vía interesante desde o punto de vista da cidade para sacar tráficos pesados de pasada entre o sur e o norte da provincia e, sobre todo, pois, para conectar os polígonos industriais e conectar a estrada de Vilagarcía, a P9 e a autovía das Rías Baixas, non? Para nós é fundamental, e así yo planteábamos ao alcalde no pleno, camiñar e rematar a 57 polo sur. A día de hoxe comeza en Vilaboa, o tramo que está en construcción, rematar eses 28 km que quedan entre Vilaboa e Ponteareas para conectarnos coa A52 e que Pontevedra teña unha conexión directa con a autovía como Ourense, libre de peaxe, e co sur da provincia e con Portugal, non? E eventualmente co ramal que se construa hacia Vigo. Pero, bueno, tamén hacia o norte vemos interesante, non? Esa prolongación ata a P9. Agora, eu creo que é un proxecto que leva moito tempo en riba da mesa, que sufriu moitísimas modificacións e que nos entendemos que o desexable é que se escoite aos veciños, que se estudien posibilidades para minimizar ese impacto e, sobre todo, na afección ás casas e a división parroquial que neste momento supón en Bora e en Xeve, non? Que son os núcleos máis afectados por eses novos tramos. Estou seguro que haberá vontade por parte do goberno de escoitar e nós, en todo caso, desde Pontevedra imos reclamar que se lles escoite e se estudien esas alternativas. Non sei se van a levar ou levaron xa unha moción para pedir que Renfe aumente as frecuencias, os horarios, etc. Foi a pleno xa e afortunadamente foi aprobada por unanimidade e nós aí o que nos fixemos foi eco das demandas dos usuarios de Renfe. Aquí hai un éxito do goberno de España clarísimo, que é o abono de transporte gratuito, que fai que hoxe pola estación de Pontevedra no ano 2022 pasasen 1 millón de persoas entre as que saen de Pontevedra a traballar cada día e as que chegan a Pontevedra para traballar, e ese éxito pois ten os efectos secundarios, que hai que incrementar frecuencias, hai que incrementar os trens, o material rodante, e hai que adaptar o servicio a esa nova situación para que non padezan as consecuencias que están padecendo neste momento, non? Eu dicía no pleno, a diferencia entre nós e o Partido Popular é que nunca xamais verán a Rafa Domínguez e ao Partido Popular presentando unha moción na que lle pidan nada á Xunta de Galicia, a Alfonso Rueda ou ao Partido Popular, non? Nos pedimos, e ademais da Xunta e do Concello de Pontevedra, tamén lle pedimos ao Goberno de España e do Partido Socialista que atenda os problemas e as necesidades dos veciños de Pontevedra, e os usuarios de Renfe, pois hoxe teñen unha serie de deficiencias, de efectos secundarios dese éxito do abono transporte gratuito que teñen que ser atendidas e que nas últimas semanas se ven queixando moita xente por aí. Nas últimas semanas se ven queixando por aí. Bueno, están vostedes de éxito, convención en Santiago, Champions League. Que valoración fai a pasadas unhas 70 e pico de horas desta convención e da aposta, lóxicamente, por o señor Besteiro como candidato? Bueno, eu positiva, non sabe vostede que hai partidos máis herméticos e partidos máis transparentes. O Partido Socialista, para bo e para malo, é un partido bastante transparente habitualmente e cunha certa tendencia a escenificar as diverxencias internas cando se producen, non? E eu creo que a primeira boa nova disto é que por primeira vez en moito tempo o Partido Socialista chega a unhas eleccións autonómicas unido, cun único candidato, ademais, e sin ningún tipo de fisuras en torno
torno a José Ramón Gómez Besteiro, non? Que ademais de todo iso creo que unha persoa pois, que ten unha experiencia de solvencia e de xestión demostradísima durante moito tempo na Deputación de Lugo e no Concello de Lugo e bueno, creo que é o candidato que necesita o Partido Socialista neste momento, non? Por tanto, bueno, valía para dúas cousas, non? Para escenificar, para evidenciar ese apoio unánime e esa unidade en torno ao candidato Besteiro e sobre todo para algo importante tamén, non? Que é para sentar as bases do programa electoral co que o Partido Socialista se vai presentar a estas eleccións autonómicas nas que ten dous retos, non? Ser a primeira forza política da esquerda e sobre todo encabezar o próximo goberno da Xunta de Galicia, non? E isto, a historia nos demostra que ou é así ou non é, non? O BNG estivo por diante do Partido Socialista xa noutros momentos, non? Con José Manuel Beiras no seu día, non? Pero cando hai cambio de goberno é porque ese electorado que decide se goberna o Partido Popular ou goberna o Partido Socialista decide deixarlle de votar ao Partido Popular ou deixar de quedarse na casa e ir a votar porque hai unha opción que o Partido Socialista que ilusiona e que é fiable e confiable para todo o mundo. Por tanto, eu creo que hai unha oportunidade como nunca houbo nos últimos anos, un candidato do Partido Popular pois que é presidente da Xunta, en fin, non porque eu votar a ninguén como presidente da Xunta, sino que o que lle gardou a Feijóo a silla o tempo que restaba de legislatura, que creo que se un o compara con Fraga ou con Alberto Núñez Feijóo, pois a talla está bastante por baixo do que debería estar para un presidente de Galicia. Bueno, en altura máis ou menos. Bueno, en altura métrica estará por aí máis que Fraga seguro, pero en todo caso en empaque político, en liderazgo político, eu creo que non é comparable, non? Por tanto, creo que Galicia necesita efectivamente abrir unha nova etapa, que necesita un novo impulso e que a opción fiable e confiable do Partido Socialista e, bueno, pues con José Ramón Gómez Besteiro intentarase chegar a esa posibilidade e que Galicia pois teña de novo un presidente do Partido Socialista. Un documento con 232 medidas que configuran o proxecto. Non, lógicamente, non fale das medidas, pero cale o resumen. 232 son as memorizei aí, non? Cale o resumen ou cale as que máis lle gustan que van a poñer como espírito, como médula, como columna vertebral do programa. Bueno, eu creo que é un espírito que inunda, non, o conxunto da ponencia e desas bases do programa electoral, non? Primeiro é o papel de Galicia no conxunto de España, non? Porque isto é algo que, sendo os galegos como somos, diferentes a calquera outra comunidade autónoma, sentíndonos plenamente españois, a maioría tamén, ademais de galegos, pero sí que entendemos, e eu creo que é algo transversal, a dereita e a esquerda, que Galicia ten que ter un peso dentro de España equiparable ao que teñan as comunidades autónomas que máis pesan. Eu sempre digo, cando incluso vamos a Madrid, a reunións do Partido Socialista a nivel español, que aquí falase todo o día de Cataluña e do País Vasco, pero realmente os que máis defendemos o xeito transversal a nosa terra, a nosa idiosincrasia, sin estridencias, así como somos os galegos calmados e pausados, somos os galegos, que temos claro que Galicia ten que pesar, non? E Galicia ten que ter un trato nos orzamentos xerais do Estado, ten que ter un trato en infraestructuras, ten que ter tamén capacidade de goberno desa Xunta de Galicia para resolver os seus problemas exactamente igual que o que teñan os territorios que máis pesen no conxunto do Estado. Esa é unha parte. E a outra parte, eu creo que é o que ao final lle importa a xente, non? Un vive ben ou ten unha boa vida cando ten seguridade, cando ten traballo, cando ten oportunidades de futuro na súa cidade, cando ten oportunidades de futuro no seu país, non? E aí hai todas as medidas ao final están trazadas para dúas cuestións. Para a transformación económica de Galicia en clave verde, é dicir, durante moito tempo vivimos con ese mantra de que vivíamos nunha zona atrasada, apartada, lonxe dos grandes polos industriais de España, e resulta que hoxe toda Europa está transformando a súa economía, está apostando pola economía verde, está apostando por aquela economía vinculada aos recursos enerxéticos renovables, e en Galicia iso é unha potencia absoluta, non? O hidróxeno verde que se está falando todo o día del, resulta que se fai con auga e con vento, e ninguén ten máis auga e máis vento en España do que pode ter Galicia, non? Por tanto, traballar de verdade, non deixar que pasen 4 anos firmando papéis en San Caetano, senón traballar de verdade nunha transformación económica de Galicia
que nos permitan convertirnos nunha potencia empresarial, industrial, punteira en España. E iso acompáñase sempre con algo que sabe facer moi ben o Partido Socialista e que non hai que explicar e que todo o mundo dá por sentado, que é a protección social, uns servicios públicos, unha sanidade, unha educación, unha igualdade entre homes e mulleres, uns dereitos para os traballadores deste país en pé de igualdade e da vanguarda en España e no conxunto de Europa. Falaba vostede que da defensa de que Galicia teña o seu peso comparativo co resto das comunidades autónomas. E vostede como pensa ou que pensa do que está pasando, da lei de amnistía, da condonación ou cesión de deuda a Cataluña? Isto non rompe ese principio de igualdade? Bueno, que, sabes que pa, isto é un debate como ás veces acontece no seo dunha familia normalmente, non? Todos os fillos se queixan de que o pai trata mellor ao outro fillo que a un seu, non? Un cando vai a Cataluña, cando vai ao País Vasco, sobre todo a Cataluña, non? Lé constantemente noticias do beneficio extraordinario co que se nos trata aos galegos, cando se fixo o AVE a Galicia, por exemplo, era un dispendio e unha exageración ese gasto que o goberno de España facía con Galicia, co AVE. Resulta que ao final, ali falamos antes do tren, a liña de media distancia que discurre pola vía do AVE entre a Coruña e Vigo é a liña de media distancia máis usada de toda a España, é dicir, non hai ninguna máis rentable que a galega, non? Eu creo que é un debate, bueno, pues de regate corto e un debate que realmente, bueno, pues vale para que no Congreso dos Deputados Feijóo e Vox teñan un titular frente aos malvados Sánchez e os seus ministros, pero que realmente logo que hai que cotexar este goberno de España está investindo ou non está investindo en Galicia o que necesita, non? E se o trasladamos a Pontevedra, claro, en Pontevedra levamos décadas falando de reformar o nudo de bombeiros e de conectar a autopista P9 na súa saída norte coa cidade, e ali pasou un señor que se chamaba Mariano Rajoy, que era presidente do goberno de Pontevedra, unha señora que se chamou Ana Pastor, que era ministra de Fomento de Pontevedra, non o fixeron, e está contratada agora a obra para empezar agora nuns meses por un goberno de Pedro Sánchez e do Partido Socialista. Falouse do Paseo a Marín e nin Ana Pastor nin Rajoy o fixeron, fixo o Partido Socialista. Falouse do tema da alta velocidade, é certo que compartido con moitos gobernos, pero será o Partido Socialista que trae a alta velocidade a Pontevedra. A ampliación do polígono do Campiño pois está comprometida por Zona Franca de Vigo ante a pasividade da Xunta de Galicia dun presidente que tamén é de Pontevedra, é dicir, claro, quen investiu máis en Pontevedra? Un presidente do goberno, unha ministra e un presidente da Xunta que son de Pontevedra, ou un goberno socialista con presidentes que non son de Pontevedra e ministros que non son de Pontevedra? Pois eu creo que o balance está clarísimo. Entón, xulguemos ao goberno de España non polo que nos diga Abascal ou Feijóo, sino por si de verdade están investindo ou non están investindo en Pontevedra, e eu creo que si o están facendo. En todo caso, sí que é certo, e hai unha cousa que tiña o goberno de Emilio Pérez Touriño, por exemplo, cando gobernou Galicia entre 2005 e 2009, que era exixir nos orzamentos xerais do Estado sempre para Galicia o 8% do financiamento destes orzamentos, non? Galicia pesa un pouco menos do 8% en poboación e exixir ese 8%. Eso tamén se falou na convención do Partido Socialista e estou seguro que un goberno do Partido Socialista en Galicia sería garante de que iso fose así, non? Está a favor ou en contra da amnistía? Bueno, eu con respecto á amnistía vexoa como un instrumento útil, non? Quero dicir, eu creo que a priori a calquera persoa, hombre, pois non lle agrada plantear unha medida deste tipo, non? Pero voulle ser sincero, eu cando na legislatura anterior Pedro Sánchez decidiu aplicarlle o indulto aos presos, aos políticos de Esquerra e de Junts que estaban na cadea, que estaban condenados, sí. Eu, a verdade é que tiven serias dúbidas de que eso, bueno, pues de que estivera ben, ou, en fin, eu mesmo fixe unha reflexión, non? E teño que decir que 2 anos despois, a verdade é que teño que darlle a razón, quero decir, no sentido de que hoxe a situación de Cataluña non se parece en nada á situación que había cando Mariano Rajoy marchou do goberno, que foi o momento no que ese mantra de que se rompe España estivo máis a punto de facerse realidade, co Partido Popular gobernando España, e o que fixo isto foi desinflar absolutamente esa burbulla, non? Se isto, insisto, que é unha medida, eu creo que non lle agrada a ninguén tomala, non? Pero se isto vale para favorecer a convivencia en Cataluña, para que en Cataluña volva a haber unha normalidade política, que, por certo,
volve haber unhas eleccións nas que xa o Partido Socialista é a forza política máis votada en Cataluña, e isto aos demócratas, aos constitucionalistas, debería alegrarlles que xa o independentismo non sexa a forza mayoritaria e estea reducido a mínima expresión nas últimas décadas. Non? Se isto vale para que Cataluña se normalice, a situación se normalice e o país, en definitiva, gañe en unidade, eu creo que é positivo, pero é algo que só o tempo nos poderá dicir si funcionou ou non funcionou. En todo caso, o que sí se demostrou, e con eso nos debemos quedar, é que cando alguén decide saltarse a lei ou alguén decide facer cousas á marxe da lei graves como as que se fixeron en Cataluña, o Estado de Dereito funciona, pode volver a funcionar e hai mecanismos para evitar que volva a pasar o que si pretendeu que pasase en Cataluña e que afortunadamente non pasou. Señor Puentes, quedamos... desbordamos o tempo. Bueno, un placer. No, é de pouca palabra vostede, non? Sí, habitualmente se me dicía a miña nai que falaba pouco cando era pequeno. Un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Boas festas, bo Nadal. Pois moitísimas gracias. E hasta unha vindeira ocasión. Cando queiran, e moi felices festas a vostedes e a toda a audiencia. A todos vostedes, moitas gracias por estar aí, por acompañarnos esta noite. A semana que ven volvemos con máis e mellor, se é posible. Saúdos, moi boa noite. Programa ofrecido por Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante.